Boas tardes a todos, boas tardes a todas. Isto é Ourense Fala, o único espazo independente da provincia de Ourense. Eu son Borja Rodríguez e comigo está hoxe David Pérez, como é habitual. Boas tardes. E hoxe de novo voltamos a ter convidados. Hoxe está connosco Jesús Rodríguez, traballador do Sergas, que ademais estivo en recollida de mostras durante esta crise sanitaria. Boas tardes. Boas tardes, moitas gracias pola invitación. Gracias a ti por vir. E antes de comezar ca entrevista, quería decir que Ourense Fala é posible gracias á súa grabación nos estudios de Galéxico, a túa empresa de formación en psicoloxía no centro de Ourense. Bueno, primeira pregunta, Jesús, para min é aclaratoria, non? Podemos falar desta situación en pasado ou sigo falando de crise de ter en presente? Acláramo ti. Vamos a ver, bueno, creo que o máis forte pasou, que foron estes meses que estuvemos todos na casa, pero isto non rematou. De feito, isto non vai rematar, na miña opinión, ata que teñamos unha solución vía vacuna ou vía, bueno, outro tipo de medicamento que poda polo menos frenar o que pode considerarse o tema do contagio, non? Penso que temos que ter moito cuidado. Esta semana estrenamos aquí en Galicia a nova normalidade, e a nova normalidade ten que vir da mão ca prevención. Hoxe en día o medicamento, entre aspas, que temos chamase mascarilla e hixiene das mans. Eso é o primordial. A partir de aí vai ser responsabilidade de cada un que isto se vaya freando cada vez máis ata que os investigadores dean cunha solución, sí. Ou pois que volvamos ter un problema como nestes meses. O que eu entendo é que todos temos que por da nosa parte, porque escoitase moito a ver se sai a vacina, a ver se descubren xa o tratamento perfecto e tal, como que, bueno, cousa dos investigadores, e logo se me poño enfermo xa irei o é algo Sergas, que non se afecta aos investigadores e a xente da fe, quero decir, isto transmítese de uns aos outros, xa sabedes que por gotículas, estamos fartos de verlo na televisión. Entonces, claro, se as persoas non temos a capacidade de reflexionar destes 2 meses e de saber que está nas nosas mans, e nunca mellor dito, non? Porque a higiene de mans é super importante. Bueno, evitar novos contagios, ter as precaucións que estamos vendo que o Ministerio e a Xunta de Galicia, bueno, pues cada vez máis nos insisten que teñamos. Pois sen eso non vamos a ningures. Falabas do tema da mascarilla como único medicamento. A obrigatoriedade de levala estimas que vai ser durante moito tempo ou durante... Sinceramente non sei, as autoridades se puxeron un mes exacto. Escoitar hai tempo o mes de setembro, pero sinceramente non sei se chegaron a pronunciarse sobre un mes en concreto. Eu penso que sí que vai para largo. Por qué? Pois porque todos os anos este país, como outros moitos, ten unha epidemia que se chama gripe. A gripe transmítese tamén da mesma forma que o coronavirus, vale? Entonces, vai chegar un punto que se non hai solución entrados en novembro, entrados en decembro, vamos, penso que seguir utilizando mascarilla xunto que a higiene de mans, que é igual de importante a pesar de que non se ve. Eu digo porque non sei vos, pero teño a sensación de que a xente, a unha gran parte da xente, resulta un pouco incómodo levala. Eu teño visto levala de 4 ou 5 formas distintas. Incluso no cóbado. Sí. Levala colgada aquí. No cóbado, na cabeza, bueno, colgada na orella, que é un pouco a moda, non? Bueno, pero non estamos acostumados a este tipo de precaucións, non? Se quizáis estivésemos nalgún país asiático sería o máis normal do mundo, non? Temos sempre a imaxe da contaminación en China e de ver a persoas ca mascarilla. Bueno, é algo novo, algo que se hai que acostumar. Traela no cóbado non nos vai salvar de nada. Está claro. Vale. Recórdame un pouco o casco da moto hai anos. Recórdame un pouco, se caías tiñas protegido o codo, non? Pero a cabeza... Pois isto é algo simple. Que é un pouco das leccións positivas que podemos levar, non? O uso da mascarilla, ou da máscara, cando imagínate que te detectan que tes gripe, non? Unha gripe normal. Pois agora o feito de levala pois xa non é un estigma, como podría ser antes. No, claro, pode ser incluso unha lección positiva que saquemos de toda esta historia. Claro, na miña opinión moitas veces tiñamos
aquel pensamento de que a persoa que levaba unha mascarilla pois probablemente tiña algún tipo de cancro ou tal, por ser inmunodeprimido, non? Ahora non, ahora somos todos portadores de mascarilla, en este caso con obligación e con respeto tamén, porque ao final Claro. non deixa de ser un respeto de cara á saúde pública. Entonces, penso que ese estigma, unha vez que nos han obligado a utilizala, pues desaparece. É probable, sí, é probable que a xente se acostume, que, bueno, a longo prazo é bo. Pero, bueno, avanzamos na entrevista. Preguntábache primeiro se podíamos falar desta crise en pasado ou en presente. O que teño claro que, ou non teño moi claro, a ver ti que me dis, que hai que falar en pasado é do peor momento. Sí, Pasou o peor? Penso que sí. Penso que o peor foi abril, na miña opinión, finales de marzo, abril. Bueno, a famosa curva que falaban os expertos, non? Ese pico pois foi o peor porque eu falo desde a miña experiencia, que cada día era máis. Traballabas máis, pero tamén salían máis sospeitas, non? Porque inicialmente cando hai un aviso, o famoso número que aportara a Xunta o 900 ou o 061, que era como nos entraba a nós moitas veces os avisos de casos sospeitosos de ser portadores de COVID, non? Bueno, pois daba a sensación de que nunca baixaban, daba a sensación de que por moitas horas que lle botases aquelo se lo crecía. Bueno, afortunadamente foron días duros. Creo que se lle chamamos crise a eses días témola superada, na miña opinión, pero o que é a crise en global sanitaria non está superada polo que dixen antes, ainda non temos remedio. Isto pode rebrotar ou non, ojalá, pero bueno, que pode haber un repunte. De feito, hoxe ainda lía a prensa, Portugal, hai unha cidade, non sei se Lisboa ou unha preto de Lisboa, que ten un repunte. En Italia tamén algo empezase a escoitar. En Pequín, que é unha barbaridade. Creo que xa confinaron, de feito, volveron a confinar. Hoxe, por exemplo, xa non abriron as clases. Eso que os nos centros, dice... os colexios xa pecharon, estaban pechados. Claro, eso que nos dice que non estamos libres desto ainda. Igual nunca vamos a estalo. Bueno, da gripe tampouco nunca estamos libres, pero temos un remedio. Claro. Vale, se calla é o máis parecido ao COVID, para que nos entendamos, a gripe na súa transmisión, na súa maneira de impedir a transmisión. Bueno, por eso fago este símil. E como viviches, tío, que poidas ou queras contar esta situación que o que eu vía na televisión, nas redes sociais, se veía moito, era unha situación de estar como superados, como desbordados. Non sei como se pode vivir esa situación no teu traballo, se non traballo tan duro como este. Bueno, a ver, en concreto o meu traballo, eu son enfermeiro, eu dedicábame realmente a un traballo case extrahospitalario. É dicir, creouse un equipo COVID, vale? Formado por enfermeiros e auxiliares que, tras a valoración dos médicos, pois solicitaban unha recollida de mostra pois a persoa que fose necesario, non? Entón tiñamos que salir na maior parte das ocasións os domicilios destas e realizarlle no propio domicilio a proba, co risco que isto engade, porque claro, estamos falando de que unha sospeita de que cando entras ti non sabes se esa persoa realmente é positivo ou non é. Entón, para eso íbamos sempre equipados cos famosos EPIs. Despois no hospital, bueno, no hospital, claro, é distinto, aí xa as plantas que foron COVID, pois, polo que falei con certos compañeiros, houve moito traballo. As UCIs, a UCI, por exemplo, de Ourense, tuveron moitísimo traballo, moitísimo. E claro, hai que pensar que non vamos vestidos como habitualmente. É unha indumentaria nova, impermeable, polo tanto non transpira, eso genera uns calores, máis un movimento que tú generas para traballar, e, bueno, da noite para mañá houve que habituarse a eso, e claro, houve xente que o sufriu máis e outra menos. Entón, eso, máis a carga emocional, máis non saber contra o que estás pelexando, hai xente que sufriu, claro. Imagino que habería imaxes duras tamén. Sí, hombre, anécdotas aí de todo tipo, pero supoño que o peor será daqueles compañeiros que traballaron e que
tuveron que comunicar algún falecemento, claro, entender que as normas que viñan era de non poder estar acompañado, prohibiron as visitas aos hospitais por seguridade de todos, pero ten que ser moi duro ver unha persoa falecer. Chegou a haber medo por parte do persoal sanitario, medo a chegar a unha situación de prácticamente de imposibilidade de solución, de a ver, o medo é desesperación, se queres tamén. O medo é libre, desesperación, bueno, eu penso que dentro do caótico que foi todo, porque penso que nadie está preparado para asumir unha pandemia, como foi o caso. Desesperación, non sei, falo polo meu servicio, penso que desesperación como tal, non agobio, moito traballo, sentirte que parece que non chegas a todos, sí, pero bueno, sempre mantendo a calma, porque ao final tens que seguir uns pasos e esos pasos non os podes romper por protección túa e do resto. Se tú non sigues eses pasos, se tú fas algo mal e te contagias, probablemente no servicio despois contagiarías a máis xente que está loitando contra isto. Quero dicir, tiñamos que ter todos na cabeciña que o primeiro é a seguridade. Despois, claro, hai xente que sí, que tería medo, hai que pensar que hai xente sanitaria que tamén ten patologías. Entón, a xente estar en primeira línea, bueno, pois hubo que mandala a outros sitios, hubo que, bueno, reubicar a esa xente, non? Dos que quedamos en primeira línea, bueno, eu penso que habería xente con medo, outra cousa que dixeran, pero bueno, que ao principio é o que che digo, estabas loitando, claro, e ainda hoxe podemos dicir contra algo desconocido, ainda que xa sabemos como se transmite. É que é un pouco o caso, non? O xeito de, bueno, hoxe temos a COVID, claro, pero que é a COVID? En que parámetros sitúase? Claro, eu imagino que ese descoñecemento sobre a patoloxía antes de, claro, xa pasaron uns meses, pero ao principio imagíname que sería todo en plan que agora hai que facer isto, vale, pero isto que é, non? Que, bueno, como é este bicho? Como funciona? Claro, vamos a ver. O máis reciente que seguramente teñamos é o SARS-1, que, por facernos algunha idea, foi o anterior a este, vale? Isto é... Que a gripe aviar. Gripe aviar, pode ser. Non, é outro virus. É igual que este, un coronavirus que, bueno, que surgiu no 2002 e que, bueno, que por suerte non tuvo o desarrollo que tuvo este. Eso é verdad, non sei se vos recordades algo dese ano parecido a isto, eu non tuvo recorrido. Entón, o problema deste que se transmitiu, vale, este sí que chegou a de alguna forma as persoas a causarlles un daño. Ese daño, pois, ainda está por investigar que realmente sucede para que teñamos un número de falecementos e contagios que temos, porque sí que se ve que afecta a nivel pulmonar, que é de transmisión por gotículas, pero realmente como frenamos eso? Falta moita información ainda, por que vemos. É unha loita contra o reloj. Sí. Esa é a realidade. Quero dicir, cando ves que todos os laboratorios do mundo se poñen a investigar con todos os seus medios sobre isto, é que non o temos controlado. No tema ese dos laboratorios, eu outro día conversaba con unha persoa, non sei era David con quen era, que para min nesta carreira que hai agora mesmo por descubrir a vacina semellábaseme a carreira que había durante a etapa da Guerra Fría por chegar ao espacio. Parecíame como parecido, como que ten os seus as súas derivacións comerciais tamén, de posicionamento no mercado mundial. Hombre, eu penso que moitos laboratorios, aparte de intentar buscar curas como maneira ética, supoño que tamén buscarán o seu beneficio, non? Entón, sí, supoñome que quizás o que máis vimos a nivel de o que ti falas desa competencia, ver quen chega primeiro sería Estados Unidos con China, que tuveron aí ese riferrazo, os presidentes e tal. Bueno, supoño que tamén é unha maneira de, a nivel comercial, de sacar partida. Porque incluso eu estimo que haberá incluso empresas que non o teñan nada claro e que se apunten os tantos no tema de estamos investigando isto simplemente porque en bolsa sarelles máis rentable. Bueno, imagino que no ámbito comercial haberá de todo, claro. Probablemente, ao final tácticas de marketing. As farmacéuticas non deixan de ser empresas que buscan o seu propio beneficio a través de patologías. Isto é unha máis. Que pasa que
Ainda non sabemos por onde tirar, seguramente, non estou ao tanto, pero seguramente teñamos moitas liñas de investigación abertas a nivel mundial. E bueno, sorprendeume para ben, se é así, que o ministro o outro día, Pedro Duque, decía que igual España era dos primeiros en chegar a algunha conclusión. Bueno, se para ben, ojalá. O problema é que alguén ten que chegar primeiro. Pero bueno, eu quero ver o longo prazo, porque Claro. todos os estudos din que as vacinas precisan, ti sabes máis que a min seguro, 6, 7, 8 Sí, anos. normalmente, sí. E esta van a sacar nun ano, ano e medio. Pero bueno, eu A ver, penso que eu- tampouco hai os medios que hai neste caso, non? Por exemplo, imagínate, se fora unha enfermedade que non tivera este impacto, pois igual levaba ese tempo porque os medios ou a inversión que se vai facer neste caso é unha auténtica animalada, polo que viene unha auténtica barbaridade. Entón, imagínome que obter esa grande cantidade de medios, pois o que fai é cortar os prazos. Hombre, vamos a ver, eu o que vexo que a Organización Mundial da Saúde e os responsables de vigilar como se fan as investigacións a nivel vacinas, non só nestas, senón en todas, falaban de recortar tempos nalgunha desas fases. Claro, estamos ante unha pandemia que levou a moita xente por diante e que, polo tanto, necesitamos, polo menos, como dicía ao principio, de algo que vaya frenando isto que nos dé tempo. Claro, que hai que pensar que dentro do que era o proceso da enfermidade, a partir do quinto día, polo que estou falando con compañeiros que trataban a pacientes ingresados e tal, a partir do quinto e sexto día víase unha baixada claramente de saúde desa persoa. Entonces, claro, hai algo aí que hai que investigar, que por que se producen, por que se poñen tan graves, por que acaban as UCIs colapsadas, quero dicir, falta moita investigación, en definitiva. Claro, hai que saber por que se produce, como este virus, bueno, ataca, vale, como podemos solucionar, claro. E falasme das UCIs. Antes preguntábache polo factor humano, por vos, todos que traballades, pero agora que falas das UCIs, o factor de recursos técnicos, viches a sanidade preparada? Ti só viches os Sergas, claro. Claro, vin os Sergas, pero bueno, falei con compañeiros de outros Vichela hospitais onde traballei. preparada para soportar un rebrote, como falábamos antes? Bueno, creo que os primeiros que non sei se estaríamos preparados somos os sanitarios por toda a carga que levamos. Quero dicir, moita xente agora volve a traballar, pero que nos levamos traballado moito nestes últimos meses. Moito, cando digo moito, claro. Entonces, claro, primeiro non sei se os profesionales aguantaríamos outro brote similar ao que tuvemos, sinceramente. Despois, a nivel material, bueno, supoño que nadie está preparado para aguantar unha pandemia ou nadie pensa que vai ter unha pandemia. Se o ideal ou non, pois non sei, se ten que estar preparado un país para unha pandemia, supoñome, claro, que nunca sepas que vai a vir. Efectivamente, hai ese debate de, claro, os hospitais non están preparados para isto, pero bueno, Claro, a última pandemia foi hai 100 anos. hai 100 anos, a gripe do 1918, sí. Claro, quero dicir, quen conta con algo así? Pois nadie. Que de feito, por exemplo, sacaba antes o tema da gripe aviar, porque resulta que cando foi a gripe aviar compráronse vacinas que ao final perderonse. Bueno, mira, quero dicir, cando hai un problema de saúde pública, supoño que o responsable, neste caso supoño que o Ministerio de Sanidade, ten que ejercer unha decisión. Por exemplo, este ano, se queres, podémoslo comparar cos test rápidos, cos famosos test rápidos que hubo que devolver a China, tal. Se o que che ofrecen, non sei se ofrecían outras cousas, claro, non estaba ali, pero quero dicir, se o que che ofrecen tens que coller. Faltanos moita información, non? Pero o tema da xestión eu penso que mellor vela no seu conxunto cando remate. É dicir, porque pareceme que podemos criticar con toda a liberdade do mundo, cada un pode dicir o que lle dé a gana. Pero eu creo que deberíamos ver como remata a historia, como remata a película, para ver quen realmente, cales foron os fallos, se os houbo, cales foron os acertos, se os houbo. Porque dicir na metade do que levamos, porque ata que non haxa vacina estamos na metade da xestión desta pandemia. Sí, claro. Dicir que as cousas se fan ben ou se fan mal, a min parece un pouco arriscado, pero digo, tamén hai certas cousas que chirrían moito, non? O tema de, por exemplo, dos turistas alemáns que están agora mesmo en Baleares,
o tema da mascarilla, un día así, outro día non, un día así, outro día non. É dicir, eu creo que a xente o que lle desconcerta un pouco é a cantidad de información que recibe o día, que tampouco sabes moi ben como asimilala, porque entre que está sesgada, porque cada un conta a película como lle ven, e que despois é tanta variedade que un non sabe que se está facendo as cousas ben, se están facendo as cousas mal, se van facer ben, se van facer mal. Non sei, creo que eu e incluso a xente que traballa tamén como a vos na sanidade, non? Que hai tal cantidad de información que ti xa non sabes nin que pensar. Bueno, vamos a ver, é que o problema da información é o descoñecemento sobre enfermidade. Os primeiros que descoñecemos como funciona seguramente son os investigadores. Entón non hai unha pauta fixa que seguir, claro. Eu acordome a principios de marzo que chegaban as noticias de China e claro, primeiro era unha cousa, despois parecía que podía evolucionar a outra. Bueno, sin dun día a outro cambiaban as cousas ás veces, non? Sobre todo os síntomas, pensábamos que iba por un lado, pois despois, aínda que estuvera ben o que se decía, añadíanse outras cousas que igual antes non se lle daba a importancia que parecía ter, non? Bueno, claro que hubo moita información que a xente igual confundimos, claro, sen querer, pero por os primeiros confundidos quizás somos nós. Neste tema da xestión, se me permitides agregar algo positivo, é que eu penso que nos próximos anos vai ser realmente complicado justificar recortes en sanidade. A sanidade viña sendo recortada nos últimos tempos de maneira que non é excusa, quero dicir, unha pandemia, o que falábamos antes, nadie está preparado para ter unha pandemia, nadie pensa que vai ter unha pandemia, claro, pero ainda así, evidentemente a sanidade pública ten que, en medida do posible, dar resposta, vale? Entonces, claro que isto sí que nos vai condicionar no futuro para, ou penso eu que debería de condicionarnos, porque non é só a saúde, isto consigo trae unhas consecuencias económicas tamén po país, e ainda estamos vendo, agora falaba David de que agora volven a aceptarse os viaxes a Mallorca, bueno, creo que foron dos primeiros sitios que abriron, claro, é que iso ven motivado pola economía do país, ademais un país como España que unha das claves está no turismo, é que temos que proteger a sanidade se queremos que todo funcione ben. E para que todo funcione ben, primeiro temos que ter unha sanidade o suficientemente protegida como para que poda protexer os demais. Bueno, no punto de vista persoal, como viviches ti? Que tal a relación coa tua familia, cos teus amigos, todo eso durante esta crise? Como a xestionaches? Pois que a maior normalidade que se pode xestionar un tema como estes, porque non é fácil, pero bueno, é verdad que cos amigos, bueno, pois por suerte teño vos amigos e que sí que esteven moito en contacto por teléfono, tamén quizáis aquelo de saber que traballaba neste ámbito e polo tanto igual ás veces querían, bueno, como van as cousas, tal. E despois que a familia, pois cambia un pouco, porque por exemplo a miña rutina era ter un circuito, supoño que como todos os enfermeiros ou sanitarios do hospital, pois ao chegar a casa eu tiña un circuito propio, un baño exclusivo, dentro vivo nunha casa, polo tanto podía ter un baño solo para min, comer en turnos diferentes, nunca comer ca xente ca que vivo, bueno, sí, tomar unha serie de precaucións que, bueno, son necesarias, cambia a vida, claro que cambia, non é o mesmo cenar todos os días con xente que de repente, pois, ter que facelo como se fora un restaurante, non? Ao final era eso. E ainda hoxe sigo con ese protocolo, por chamarlo de alguna forma, porque non está erradicado, na miña casa hai xente que podese contagiar e, bueno, non estou disposto a subir ese risco, claro. Verdade que digo que será unha situación, non sei, realmente dura, pero claro, nós vivímola tamén, nos que somos externos, non? O ambiente sanitario. Eu, por exemplo, non me achegaba aos meus familiares máis maiores. Imagino que na vosa situación é que ten que ser moi radical, máis extremo, vivir só prácticamente, non? Claro, máis extremo, de feito, non sei se vos acordades que se ofertou, bueno, os hotéis para dormir a sanitarios por medo a eso, non? Supoño que
con máis ou peor levaríanos aqueles que son pais. No meu caso non é así, pero aquel que ten fillos, supoño que eu escoitei Xente maior seu cargo, sí. Ou dependentes, claro, eu se escoitei de compañeiros que tiñan fillos, pois que levan un pouco máis peor por aquí el medo, claro. Se tes medo, evidentemente, a contagiar unha persoa maior, pois supoño que un fillo pequeno pois, tamén será o doble. Está, supoño. Bueno, pois unha entrevista moi interesante, pero non quixéramos rematala sen coñecerte un pouco máis a ti, non? Na nova normalidade temos que manter algúns comportamentos. Algunhas costumes vellas. Pero bueno, se chegastes ata este minuto, estamos convencidos de que vos gusta o programa, entón teño que pedirvos que vos suscribades a nosa canle en YouTube, que nos dedes like en Instagram, en Facebook, e que tamén que nos comentedes e que nos digades o que vos parece ben o que vos parece mal. Se estades interesados en que tratemos algún tema, non tedes máis que deixarnos un comentario nas nosas redes sociais, como ben digo, e dadenos caña tamén, que para eso estamos. Bueno, don Jesús, minuto persoal. Como ben sabes, aquí dicimosche, bueno, unha serie de elementos e ti, moi cortiño, nunha palabra, dúas se queres, dinos o teu favorito. Entón, unha cidade para ti. Unha cidade, Madrid. Unha cidade moi bonita. Unha película. A verdade é que non teño ninguna película así clave, sinceramente, non sabría decir unha en concreto. Unha canción? Reconstrucción de Deluxe, o Xoel López, que tamén volveu a facer unha versión. Unha viaxe? Unha viaxe tamén pode ser pendente, non ten por que ser realizada. Unha viaxe a Londres. Un ano? 2015. É unha persoa? Aí hai moitas, aí é difícil escoller, pero voume quedar con o meu irmão. Tiña pensado preguntarche se Zidane ou Del Bosque, pero bueno. Bueno, aí teño o corazón partido. Bueno, pois chegamos ata a fin desta entrevista. Que tal te atopaches? Moi ben, moi agradecido pola vosa entrevista, por dar cobertura aos sanitarios, non só a min, senón a todos os sanitarios que estuvemos loitando tanto aquí en Ourense como no resto do país por subsanar este pequeno virus. Pero bueno, esperamos que o noso traballo non sea en balde e que ahora a responsabilidade da xente faga o resto. Pois quedas convidado para segundo se vayan descubrindo novos avances, non, con respecto aos tratamentos e vacina e todo eso, a que voltes a comentalo. Perfecto, por moitas gracias. David, pola miña parte nada máis. Pois pola miña nada menos, pero vou a engadir que se Xesús dixo algo moi interesante que eu creo que deberíamos facer e que teríamos que plantexar, e é unha tertulia preelectoral. Penso que poderíamos facela, teríamos que ver que invitados traemos, pero eu creo que deberíamos facela. E sen máis, nada menos. Vémonos no próximo programa.